O Partido Popular de Poio definiu esta mañá as liñas que marcarán este novo curso político. Un curso complicado pola crise da COVID, e no que os populares darán prioridade aos intereses dos veciños e veciñas do municipio. Seguiremos coas nosas, co que nos entendemos que é a política municipal, que é esa política de proximidade, de escoitar, de visitar todas as zonas do concello, todos os lugares e todas as problemáticas, por moi pequenas que parezcan para os veciños, sempre son moi importantes e, sobre todo, o que nos pretendemos, tanto nas comisións como nos plenos, é seguir dando a voz e sendo, en este caso, pois o instrumento útil de todos eses veciños que chaman a nosa porta para que os axudemos a solucionar problemas. Neste sentido, os populares criticaron hoxe a actitude do goberno local tras destinar tan só 35.000 euros á emerxencia social dos 12 millóns que había de presuposto. A nosa proposta era que a maioría deses cartos, desa modificación presupuestaria que eran de eventos, de festas e demais que non se realizaron, que se destinase a solucionar os problemas dos veciños de Poio, non a solucionar os problemas e as promesas que poidan ter os tres partidos que forman o equipo de goberno, sino que nós o que solicitábamos era ese incremento para que parece que nos vamos a enfrentar a un ano complicado, para que ningún veciño de Poio, ningunha familia de Poio quedase descuberta nestes momentos tan complicados. Os populares iniciaron hai unhas semanas unha campaña para denunciar o abandono que estaban a sufrir diferentes parroquias por parte do goberno local. Unha campaña que seguirá en marcha neste novo curso político. Non se entende que a día de hoxe existan lugares e incluso parroquias que carezcan de auga ou de saneamiento. Logo, para nós, será, neste inicio de curso político, será algo fundamental o feito de lograr que todos os lugares de Poio, que todos os veciños, pois teñan cubertos os seus servicios básicos, como pode ser a auga ou o saneamento. Sobre a mesa dos populares tamén seguirá o obxectivo de conseguir uns impostos xustos para todos os veciños. Mentras os tres partidos, en este caso, que forman o goberno de Poio, subiron de forma, vamos a decir, non moi transparente, de forma medio oculta, o IBI, os veciños de Poio, desde o Partido Popular lle pedimos todo o contrario, nos lle pedimos que o baixaran do 0,47 ao 0,43. E eles o que fixeron foi subirlo dunha forma pouco elegante aos veciños de Poio. Nos seguiremos solicitando esa baixada do IBI, esa baixada coherente. Ángel Moldes defendeu hoxe a posición constructiva que, segundo el, está a realizar o seu partido no concello e quiso mandar tamén unha mensaxe de confianza e tranquilidade a toda a veciñanza. Mostrar o noso apoio a todos os veciños e dicirlle que moito ánimo, que hai que andar con cuidado e con moito sentidiño, pero seguro que vamos a sair desta e que contan con todo o respaldo do Grupo Municipal do Partido Popular neste inicio do curso político e nun ano que seguramente vai a ser complicado, pero estou seguro que os veciños de Poio vamos a sair adiante, como fixemos moitas veces con outras problemáticas máis importantes ou cando menos parecidas ás que estamos sufrindo.